Alteza, un forasteiro desexa falar co Saib Tintín. Di que ven dende Xangai. Por favor, adiante. Irei directamente ao gran, señor Tintín. Falou vostede como un mensaxeiro na India. Canallas, non se deteñen ante nada. Desculpe, non lle podo dicir máis. A miña vida tamén estaría en perigo. Pero ten que marchar de Xangai de contado. O Maharaxá corre un gran perigo. Chámanlle a Illa Negra. Ten dereito a sabelo. Ben se ve que non é vostede de por aquí, mozo. A Illa Negra é unha illa embruxada. Sí, por un monstro que vive nas ruínas do castelo de Benmore. Un monstro tan terrible que ninguén volveu nunca dali. Devora todos os que teñen a temeridade de aventurarse en ir á illa. Ás veces, cando máis escura é a noite e sopra o vento, escóitaselle facer un ruído infernal. Escoite e poderá comprobalo vostede mesmo. Iso sí que ten gracia. Quen demo quere que sexa? Son o profesor Topolino. E vostede quen é? Tornasol. Como colla ese canalla? Verán, recibín unha carta de Tornasol na que me contaba que estaba a investigar sobre os ultrasons. E como son un experto na materia, volveume escribir ao pouco tempo. Parecía asustado polas consecuencias dos seus descubrimentos. Quedamos en reunirnos hoxe mesmo cando... Asegúrese de que os reciba un comité de recepción especial no aeroporto. Tenente, non deben saír vivos do país. Quedoulle claro? Polos bigotes de plexiglas, atopade os manda de inútiles ou ordenarei que vos fusilen. Obxectos perdidos. O Aurora está a piques de levar áncoras nunha viaxe de exploración cara aos mares do Ártico na busca do aerólito e do seu metal descoñecido. Cedemos a palabra ao profesor Calis, responsable da expedición. Magua, agora que estábamos tan preto. Recibo ben, Aurora. Adiante. Non se preocupe, o Aurora a chegar aquí dentro de 2 horas. Espere. Tome, aí lle van algunhas provisións. Sí, don José. Onde querer ir, señor? Arumballas moi malos. Eu non querer ir. Caraco irá. Pero ti comprar piragua. Alégrome de ver que esta iniciativa os satisfai. Se veñen comigo, xa podemos embarcar. Sí, un mozo. Ah, moi ben, agardaremos por el no bosque. Onde está o mozo estranxeiro que levas contigo a Clow? Non podo molestar a súa majestade sen un motivo importante, señor Tintín. Moi interesante. Capitán, acompáñeo á sala de festexos. Vou proceder a certas verificacións e intentarei conseguirlle unha entrevista co rei. Señor, o pobo murmura, di que se lle agocha a verdade. Non ousaría pedírvolo, señor, pero penso que xa non hai esperanza. Non, demasiado perigoso, Saib. Non, eu non querer arriscar 3 vidas por ir á procura dun morto. É un verdadeiro amigo. Claro que non, coronel. Como vostede diga, coronel. Que pasa, señor capitán? Non é necesario abrir as ventás, señor. Hai aire acondicionado. Lamento, señor, as ventás non se abren. Boas noites. O general Alcázar, sí, penso que o poden atopar no vestíbulo. As nosas informacións sobre o golpe de estado en Kemet parece que se confirman. Segundo esas mesmas fontes, as tropas rebeldes de Mulpachá poderían estar agora mesmo controlando a cidade de Badestá e ter prisioneiro o emir Ben Khalis Esab. Esta noticia é difícil de verificar polo de agora debido á censura. Novo xiro político en Kemet. O emir Ben Khalis Esab recuperou o poder. O seu primeiro xesto foi poñer fin ao tráfico de escravos no Mar Vermello. O corpo do seu rival Rastapopoulos aínda non se deu atopado.